Imos a ver agora os romanos como constructores e como enxeñeiros. Como vos pon aí o libro, foron uns excelentes constructores, unha xente moi práctica e que quería, que nos deixou grandes obras, moitas das cuales aínda se utilizan hoxe en día. Querían deixar aí mostra do poderío do imperio. Tamén eran eminentemente prácticos. A maior parte das obras tiñan unha utilidade práctica, tanto civil como moitas veces como unha utilidade de pontes, estradas, acueductos, etc., como moitas veces unha finalidade lúdica, como podían ser os teatros, anfiteatros, circos, etc. Utilizaron os materiais que se atopaban en cada sitio: a pedra, nos sitios, ladrillo, tapial, adobe, etc., o que houvese. E unha das cousas que inventaron foi o cemento e o formigón, o que chamaban eles a opus caementicia. O cemento e o formigón, aquí vemos algunha cousa feita de formigón, e incluso en Lugo podemos aí ver pola zona da Milagrosa algún trozo do que era o acueducto de Lugo, que parece un muro, e que realmente é opus caementicia, é formigón romano. Inda que a veces non nos damos conta, nos decatamos de que estamos ante unha construcción romana. Unha das cousas máis importantes que se construiu con formigón é a cúpula do Panteón de Agripa, que está en Roma, que é un templo que ainda se conserva casi íntegro, que estaba feita de formigón. Non era un formigón armado como que se fai hoxe en día, porque o de hoxe en día levaría por dentro unhas variñas de ferro, que iso é armado, pero en este caso non era armado. Facíase, metíanlle para lixeirar, a veces ánforas, o propio formigón, ou trozos de tella, ou metíanlle a veces cinsa volcánica para que a parte superior pesase menos, e facíanse grandes obras. E era un material moi resistente. Aquí vemos, como decíamos, esta cúpula feita de formigón. Víamos antes obras en portos, en cualquier tipo de obra feitas de formigón romano. Era isto, metíanlle pedras, depois dependendo dos sitios, aquí tedes outra construcción tamén de formigón. Continuamos con isto. Que tipo de arquitectura era? Nós estivemos falando de arquitecturas hasta agora abovedadas e arquitrabadas, ou alinteladas. Falábamos da arquitectura mesopotámica abovedada, a exipcia e a grega arquitrabada, e a romana vai ser fundamentalmente abovedada. Utilizarán o arco de medio punto, que é unha semicircunferencia, e a bóveda de canón, que é a prolongación desta semicircunferencia formando unha bóveda. E tamén utilizan a cúpula, como vimos aí na cúpula do Panteón que acabamos de ver aí un momento, para cubrir grandes espazos. O que sí que utilizan é as ordes arquitectónicas clásicas como elemento decorativo. Entonces, además, superpoñen. As veces aquí, por exemplo, o Coliseo de Roma, este anfiteatro Flavio, que se chamaba, vedes que é un edificio abovedado, con bóvedas e con arcos, pero que como elemento decorativo ten unhas pilastras, que as pilastras son estas medias columnas adosadas, que abaixo están con orden dórico, xónico e corintio. Además, facían isto, superpoñían as ordes arquitectónicas, utilizaban as tres: primeiro piso dórico, segundo xónico e terceiro corintio, que era o máis habitual en estos edificios, pero como elemento decorativo, non como elemento estructural. Que máis cousas? Que eran constructores fundamentalmente prácticos, porque, aínda que eran obras monumentais para demostrar, como decíamos, o poder do imperio, eran con unha finalidade eminentemente para as necesidades da xente. Hai mogollón de edificios romanos. Imos a ver os máis importantes, e imos a empezar polos edificios lúdicos, basicamente por estes tres que temos aquí, como son o teatro, o anfiteatro e o circo. O teatro era parecido ao grego, o que pasa que en este caso non necesariamente tiña que estar apoiado sobre unha ladeira dunha montaña, senón que podía construirse exento sin estar apoiado nunha ladeira.
Temos por aquí pues, varios exemplos de teatros romanos. Vai, aquí podes ver mogollón de fotos en internet. En algún caso está apoiado en ladeira, pero noutros non. E incluso por fora, se vemos algunha foto, pois podremos ver que se daría a superposición tamén de ordes arquitectónicas na construción. Unha característica fundamental destes teatros romanos é que, a diferencia dos gregos, bueno, aquí temos a bancada, que é moi parecida aos gregos, a orchestra e a escena. A escena é moito máis grande que nos teatros gregos, porque é máis importante nas obras, e a orchestra sempre semicircular, non é circular como sería nun teatro grego. Isto vémolo en todos prácticamente, un pouco máis ou menos, pero en todos é semicircular. E isto que se debe, como decíamos, a que o coro pois, non era tan importante. Aquí representábanse, igual que en Grecia, traxedias, comedias, e bueno, pois era un espectáculo, un teatro sempre había, en case todas as cidades importantes había un teatro. Outra obra, outro edificio é o anfiteatro. Este é o Coliseo de Roma, que se chama Coliseo porque aquí cerca había unha estatua de Nerón que era un coloso, unha estatua xigante, e pasouse o nome dese coloso ao edificio, pero o edificio chamábase Anfiteatro Flavio porque foi feito pola dinastía Flavia, por Vespasiano e por Tito. Vale, un anfiteatro que era como dous teatros un frente do outro. Tiña as bancadas, por aquí estos buratos que era por onde salía a xente chamábase vomitorios. Vomitorium, que era como vomitar, de aí ven de vomitar, de botar para fora, por aí saía a xente para fora. Estaba a area, que era onde se facían as loitas de gladiadores e as loitas de feras, e por debaixo había unhas galerías subterráneas que a veces incluso mediante sistemas de poleas pois subían arriba as xaulas cas feras, etc. E aquí tamén se podían celebrar, que eso algunha vez se celebraban unhas cosas que chamaban naumaquias, que as naumaquias pois eran loitas de barcos, enchían o anfiteatro de auga e celebrábanse pois batallas mariñas. Eso non era moi frecuente porque eso debía costar unha pastísima e 6 tercios a tutiplé, pero tamén se facía. Pois eso, que este era o anfiteatro, basicamente para as loitas de gladiadores e loitas de feras. Había mogollón de anfiteatros por todo o imperio, non solamente o Coliseo de Roma, aquí vemos, había incluso algúns consérvanse perfectamente, como as arenas de Arles e de Nimes, e ainda se utilizan hoxe pois para corridas de touros. Vemos aquí a de Verona tamén, a de vamos a ver, o de Itálica en Sevilla, que se conserva tamén. O de Mérida, pois tamén se conserva bastante ben. Estas arenas de Nimes, en Francia, que aquí se celebran corridas de touros. O Coliseo de Roma. Este en Arles, tamén se celebran corridas de touros. Bueno, que hai outro moi espectacular en el Yen, en Túnez. Tamén aquí celebrábanse pois eso, todo ese tipo de espectáculos, sobre todo eso, loitas de gladiadores, loitas de feras contra persoas e a veces as naumaquias. E despois estaba outro gran espectáculo que lles gustaba aos romanos, que era o circo. Aquí celebrábanse as carreiras de carros. De feito, colgueimos un vídeo que é da película Ben-Hur, donde hai unha carreira de carros aí espectacular. E isto eran aficionadísimos, incluso había equipos de carros como por exemplo eran os verdes, os azuis, os brancos, os vermellos, e aí tiñan seguidores aficionadísimos como nos equipos de fútbol hoxe en día, como ser do Madrid ou do Barcelona ou eso. E os circos pois corríase alrededor nesta pista, alrededor deste muro que había aquí no medio, que se chamaba Espina, por toda a area. E aquí estaban as bancadas. Na Espina, por exemplo, no Circo Máximo en Roma había un obelisco que trouxeran de Exipto.
Circos romanos, pois tamén hai moitísimos. Este era, pois, por exemplo, o Circo Máximo de Roma, que son reconstruccións, en que o Circo Máximo, pois, de Roma, pois, queda hoxe en día, pois, é simplemente unha esplanada que ainda se ve. Este sería o de Mérida, que queda hoxe en día. O de Mérida, ten que estar por aquí tamén o de Roma, o Circo Máximo, que era, pues, tamén queda unha esplanada parecida a isto hoxe en día, que isto de aquí, pues aquí celebrábanse no seu día as carreiras de carros, que eran de 4 cabalos, chamábanse cuadrigas, e de 2 chamábanse vigas. Vale. Estos eran, pues, digamos, os principais monumentos que de tipo lúdico, pero imos a ver outro tipo de monumentos que utilizaban, que tiñan os romanos. E isto témolo, aquí temos unha lista. O templo e o Capitolio verémolo despois cando falemos de arte. O templo romano, pois xa o veremos, e o Capitolio era un tipo de templo que se dedicaba aos deuses máis importantes de Roma, que eran Xúpiter, Xuno e Minerva, que se chamaba a Tríade Capitolina. Entonces, en todas as cidades importantes había un Capitolio, que se dedicaba a estos tres deuses. Estos tres deuses, os romanos permitían que se adorasen aos deuses que cada un lle dese a gana, pero había que adorar ao emperador, eso era obligatorio, e a estos tres que eran os máis importantes de Roma, eran o máis sagrado. Entonces, por eso, en todas as cidades, pues, había isto. Despois tiñamos outro tipo de edificio, era a Curia, que xa o vimos outro día, que era onde se reunía o Senado. Vimos o edificio da Curia de Roma, que se conserva, que é probablemente a única Curia do Imperio que se conserva. E despois a Basílica. A Basílica, temos que esquecernos do significado cristiano. Esta palabra cambiou de significado ao longo do tempo. En Roma non era un edificio religioso, senón que unha basílica era un lugar onde se facían intercambios comerciais. Era como unha bolsa de comercio, onde se reunían comerciantes, mercaderes, etc. E aí, pois, falaban, intercambiaban, comerciaban, negociaban, e incluso estaban tamén aí os tribunais de comercio. Cando había que dirimir un pleito entre eles, pois estaban aí os xuíces tamén. E tiña unha estructura que era esta, con 3 naves, e isto copiaron os cristianos para facer as primeiras igrexas. Entonces, por eso pasou o nome de basílica a acepción que temos hoxe en día de edificio religioso. Esta basílica de Maxencio en Roma, o que queda dela, que isto era un lateral, unha destas naves laterais, non a nave principal. Vale. E máis edificios importantes. Bueno, teatro, anfiteatro, circo, xa falamos deles. O ximnasio, pois estaba incluído normalmente dentro das termas dos baños públicos. Aquí en Lugo temos termas, non o centro comercial As Termas, senón había 2 termas importantes, unha que siguen existindo hoxe en día, que é o balneario, que levan interrumpidamente funcionando como terma, como balneario desde a época dos romanos, e podedes entrar ali, que permiten entrar á zona donde se ven aínda o que eran as termas romanas. E había outras que estaban pola zona da catedral, probablemente onde este hoxe o pazo do bispo de Lugo. E os ximnasios eran para facer ximnasia e estaban normalmente incluídos nas termas. As termas, verémolo, agora cando demos a volta á folla, veremos unhas termas. As columnas e os arcos de triunfo eran monumentos conmemorativos. A veces, cando un emperador conquistaba unha zona, por exemplo, cando Traxano conquistou a Dacia, a actual Rumanía, pois había que conmemorarlo cando vencían nunha gran batalla, e para iso facíanse un tipo de monumentos que eran as columnas conmemorativas, como esta de Traxano, que conmemora a conquista da Dacia, de Rumanía, en a que se iban pintando así, facendo unhos relevos que iban subindo en espiral, así como se fora unha espiral, donde aquí, como se fora unha historieta, se iba contando todo o que era a conquista da actual Rumanía, da Dacia. E hai outra moi parecida, que é a columna de Marco Aurelio, que prácticamente non se distinguen, donde, pues contaban así, Marco Aurelio eran as guerras contra os sármatas, de arriba, pues sempre estaba a figura, está todo o emperador. Agora, despois puxeron no cristianismo, pues a un santo. Este me parece que non sei se San Pedro ou San Pablo.
pero un santo, que o cambiaron pola estatua do emperador. Outro monumento conmemorativo pois eran os arcos de triunfo, para celebrar tamén triunfos. Aquí temos, por exemplo, este non, que este en París e este da época de Napoleón, pero este é o arco de Constantino, este é o arco de Tito, en Roma, que conmemora a victoria nas guerras contra os xudeus. Vedes que aquí pon Senatus Populusque Romanus, Divo Tito, Divi Vespasiani, bueno, que era seu pai, Vespasiano, etc. E, pois, había moitos aí en Roma, pois, os máis coñecidos, o de Tito, o de Constantino, ten que estar por aquí tamén o de Septimio Severo, que está Septimio Severo, que está aquí no foro en Roma tamén. En Tarragona está o arco de Bará, etc. Hai un montón de arcos conmemorativos, e incluso despois modernamente se fixeron algún outro que xa non son romanos, pero que son do mismo estilo. Vale, entonces, pues esos eran monumentos conmemorativos para conmemorar triunfos en guerras. Outros tipo de monumentos máis prácticos, non monumentos, sino obras de enxeñería prácticas, pues eran as calzadas. As calzadas, como decíamos, eran as autopistas do Imperio Romano. Había unha rede de calzadas que se construían, en moitos casos, pues metendo unha serie de capas de pedra para que todo isto quedase un firme perfectamente, que non se movese, que os carros pudesen circular perfectamente. Tiña unha distancia para que se cruzasen dous carros. No ano pasado estuvemos medindo un trozo de calzada que non está empedrada, pero que se conserva aí subindo aí cerca de Pedrafita, e medía 11 metros de un lado a outro de ancho. E bueno, pois vedes aquí estas calzadas empedradas por onde circulaban os carros, e había unha rede moi densa, como xa vimos outro día no mapa, unha rede moi densa de calzadas que recorría todo o imperio e comunicaba as principais cidades. Para cando había que salvar ríos, pois había que construir pontes. Estes pontes, por exemplo, este o de Alcántara, que está en Extremadura, que é probablemente a ponte máis famosa de que hai en España. E a máis famosa de Galicia, pois está na Póvoa de Tribes, que é a Ponte Vivei, que tamén é da época de Traxano. E esta ponte, se ides a Póvoa de Tribes desde Valdeorras, aínda pasades por ela co coche, ou sea, xa que está en uso ininterrompido desde o ano 70. É outra ponte romana, aquí en Galicia. Despois, outro tipo de obras que utilizaban eran os acueductos para levar auga ás cidades. Aquí temos os máis famosos, o de Segovia, probablemente, que coñecemos todos, pero outro, por exemplo, un que hai en Francia, a Pont-Ugar, que era acueducto arriba e ponte abaixo. E outros máis por aí, como o de Mérida, que é moi famoso tamén, o acueducto dos Milagres de Mérida, que é este de aquí, que levaban auga a estas cidades. Aquí vemos, pues, por exemplo, un pouco como podían ser a veces estes acueductos para salvar os desniveis do terreo e levar a auga á cidade. Desde as tomas, a veces incluso incluían túneles e, bueno, grandes obras de enxeñería. E, bueno, pues con isto temos visto un pouco os monumentos. Imos a ver un pouco tamén agora as casas típicas dos romanos. Os romanos podemos pensar que vivían todos en casas como estas, así moi chulis, viviendas unifamiliares, pero non, aquí só vivían os ricos. Os pobres, a xente normal, vivía en pisos, como vivimos agora, en lo que se chamaban as ínsulas. Eran edificios deste tipo, donde as familias pues vivían en os distintos pisos. Este era o sistema de evacuar as augas, o que había. Os pisos de arriba eran máis baratos porque había que subir as escaleiras e había que subir con todo para arriba, os de abaixo eran os máis caros, e aquí vivían nestos edificios de aluguer pois un montón de familias. Estos eran as ínsulas, e aquí era onde vivía a maior parte da poboación das cidades romanas. Pero a xente rica vivía nunhas casas que se chamaban domus, que eran viviendas unifamiliares, que ainda a veces podían ter, pois, en alguna parte, pois, tiendas que daban á rúa, pero que as partes principais estaban feitas en torno a un patio interior que se chamaba o atrio, donde había un estanque que se chamaba impluvium, que non era unha piscina para bañarse, sino que era para recoller a auga da chuvia
e poder utilizala, porque aquí, ainda que en algunha cidade había agua corrente, non en todas había agua corrente, e reutilizábase a auga da chuvia. E ao redor dese atrio pois estaban as habitacións, a veces en varios pisos, a veces nun piso solo, as cociñas, pois había aquí sempre na entrada unhas capillas dedicadas aos deuses familiares, dos que xa falaremos, comedor, etc. Algún sitio onde tiñan a documentación, pois o señor da casa, onde era o seu despacho ou biblioteca. E as moi ricas xa tiñan outra parte atrás, que era como un xardín, que era o peristilo, que era esta parte de aquí. Bueno, pois isto sería unha domus, que era unha casa de familia rica. Vimos outro día a villa, que a villa era unha explotación agrícola romana. Dentro dunha villa normalmente había unha domus, que era a casa dos señores, dos propietarios. Vale. E despois, aparte desto, pois temos aquí o que falábamos antes, as termas. Os romanos eran aficionadísimos ás termas, e en todas as grandes cidades había termas, que eran edificios públicos, que eran os baños, donde había baños de auga quente, o caldarium, de auga fría, o frigidarium, e de auga tépeda, o tepedarium. E bañábanse aí, pasaban aí a mañá ou a tarde, había distintos horarios para homes ou para mulleres, e era algo tremendamente barato. Pois imaginade pois que costaría mellor como podían ser hoxe 50 céntimos, que todo o mundo podía pagar e todo o mundo podía ir ás termas a pasar aí a tarde, falar cos colegas, cotillear, bañarse, facer gimnasia, recibir masaxes, o que fixese falta. E, máis grandes ou máis pequenas, en todos os sitios había termas, e como decíamos en Lugo, destas grandes públicas había dúas, que unhas aínda existen hoxe en día. Vale, aparte desto, pois temos aquí unha visión panorámica un pouco dunha cidade. Unha cidade, pois tiña as súas rúas. As rúas principais chamábanse o Cardo e o Decumanus. E o Cardo e o Decumanus cruzábanse onde estaba o foro. E no foro estaban os edificios principais da cidade. Pois a Curia, o Capitolio, se había algún monumento conmemorativo estaba aí, etc. E era unha plaza onde se paseaba, era como a ágora dos gregos, pois algo así, unha plaza pública onde a xente iba a pasear, a cotillear, a falar, como o xardín principal, como se fora aquí a praza maior de Lugo. Vale, e aquí tiñamos as domus, casas de ricos, as ínsulas, casas de xente normal, os templos, as tendas, murallas. As murallas non se construíron hasta o final do Imperio, porque antes non había risco de que atacasen as cidades, solamente ao final, cando apareceron os bárbaros, se construíron murallas. Anfiteatros solía haber en casi todas as cidades, circo pois podía haber tamén en casi todas as cidades, teatro solía haber en casi todas as cidades, e isto pois era unha idea do que sería unha cidade romana normal, unha cidade de provincias, como podía ser Lugo perfectamente.